Non se trata de demandas novas, senón que a comunidade educativa do CEIP de Frións leva anos pedindo unha serie de melloras que agora o BNG vén de recoller nunha moción solicitando ao Goberno a adopción dun acordo que permita acometer estas actuacións que non serían demasiado custosas. Piden a colocación dunha marquesiña adicional no exterior do centro, posto que na actualidade existe só unha, para dar servizo aos 110 usuarios do transporte escolar. Tamén demandan que se cubra a pasarela de acceso ao interior do centro. Cando entran no colexio teñen unha beirarrúa interior pola que teñen que desplazarse hasta a entrada, que son máis ou menos uns 20 metros. O que nos demandan os pais e as nais é que se pode cubrir esa beirarrúa, porque sobre todo os rapaces de primaria, que son uns 150 ou así, pois están sempre expostos á chuvia, ao vento e ao frío. Non é unha cousa costosa, que se pode facer pensamos nós, sin problema. O colexio carece de pabillón deportivo, polo que solicitan tamén a creación dun patio cuberto para os recreos ou as clases de educación física. As clases teñen que facer, por exemplo, clases de educación física. Sería moi necesario que tuveran un cuberto, do mesmo xeito que cando salen ao recreo, non? Ou para facer algunha actividade no exterior cando o día non está moi bo. Pois aquí non o poden facer porque non existe. Existe, sí, un pequeno patio na parte de atrás, pero é para os rapaces de primaria, e incluso para eles lles queda pequeno e estreito. Por iso é unha demanda tamén que creemos que é fundamental, é unha demanda xa antiga, que o propio centro xa ten pedido moitas veces. Por último, demandan unha reorganización do espazo interior para dar un servizo completo de comedor. Na actualidade, impártese en 2 quendas ao carecer de instalacións suficientes para agrupar os máis de 50 usuarios do servizo.